O homiño vestido de gris facía todos os días as mesmas cousas. Erguíase ao son do espertador. Ao son da radio facía un pouco de ximnasia. Tomaba unha ducha que sempre estaba ben fría. Tomaba o almorzo que sempre estaba ben quente. Collía o autobús que sempre estaba ben cheo. E lía o xornal que sempre dicía as mesmas cousas. E todos os días, á mesma hora, sentaba na súa mesa da oficina. Nin un minuto antes, nin un minuto despois. Todos os días igual.